Boas noites. Por desgracia, os atropelos son noticia demasiado a miúdo na cidade. Segundo un informe da Policía Local, dende o 2011 producíronse 343 atropelos. Dese total, máis da metade producíronse en pasos de peóns. Desgraciadamente, os atropelos a peóns son bastante frecuentes na cidade. Segundo un informe da Policía Local, entre os anos 2011 e 2016 houbo 343 atropelos. 189 deles, é dicir, máis da metade, ocorreron en pasos de peóns. Ademais, todos se produciron porque ou ben o peón, ou ben o condutor, ou ambos os dous, incumpriron as normas de tráfico. Nos últimos anos as cifras non variaron, a pesares de que, dende o Concello de Lugo, sosteñen que se están implementando medidas para tentar reducir estas cifras. Hai que ter en conta, ademais, que no estudo elaborado pola Policía Local non se inclúen todos os atropelos, posto que ás veces non se teñen en conta as vítimas que falecen despois no hospital. Segundo a Organización Mundial da Saúde, reducir a velocidade axudaría a salvar máis vidas. Nesta liña, a finais do ano pasado, o Goberno local anunciou a reducción da velocidade ata os 30 km por hora na ronda da Muralla, pero despois dixo que esta medida non se implantará de xeito inmediato, senón que podería ser antes do verán. Xa van 7 días sen saber nada de Oliva López, a octoxenaria desaparecida hai unha semana en Meira. Ata o momento, o operativo de búsqueda non deu resultados positivos. Polo de agora non hai ningunha soa pista para dar co paradoiro de Oliva López. Ese é o resumo dunha semana de procura na que decenas de veciños voluntarios de varias agrupacións de protección civil e axentes da Garda Civil afanáronse en tratar de localizar a octoxenaria que desapareceu da vivenda na que residía soa no barrio de Muriás, na parroquia meirega de Seixomil, hai xa 7 días. Buscouse a pé, en bicicleta, moto, coche e ata en 2 ocasións por aire cun helicóptero da Garda Civil que portaba cámaras térmicas, pero o resultado sempre foi negativo. Non se puido topar ningunha soa pista que axude a entender onde foi Oliva, unha muller cos problemas de mobilidade propios da súa idade e que, segundo os seus achegados, comezara a sufrir un principio de demencia o pasado mes de decembro. A principal hipótese que manexa a Garda Civil é que a muller saiu da súa casa e se desorientou, xa que non atopou indicios de violencia nin nada extraño. Con todo, ante a falta de pistas, moitos veciños especulan coa posibilidade de que a súa marcha non fose voluntaria. Falouse de que sacou diñeiro uns días antes da desaparición e incluso algunhas persoas próximas comentaron que vendeu varias fincas e madeira. Aínda que hai algunhas cuestións que desconcertan os veciños, non só no xeito no que desapareceu da súa vivenda, cunha porta aberta, a luz acesa e roupa da octoxenaria polo chan, senón tamén polo feito de que a Garda Civil decidise precintar a casa. Non hai unha data concreta para levar a pleno os orzamentos do Concello de Lugo, pero tentarase que sexa o máis rápido posible. Así o dixo hoxe o voceiro do Goberno local, Miguel Fernández. Orzamentos, pois está, falar cos grupos, está tamén un pouco pendiente da RPT, sabedes que queremos, hai unha especie de secuencia que queremos aprobar a RPT, que tamén está facendo reunións casi diarias, está avanzando, estáse na fase de suxerencias, tanto dos sindicatos como dos propios funcionarios, e a partir de aí pois intentaremos aprobala e a continuación pois xa concretar o tema orzamentario, que é un tema importante porque nos vai permitir inversións e seguir traballando por mellorar a calidade de vida e os servicios que reciben os ciudadanos. Unha data concreta non lle podría dicir porque depende, como digo, de cando se aprobe a RPT. Estás avanzando, como digo, estánse facendo reunións casi diarias. Procuraremos o tempo máis corto posible, pero avanzar ahora mesmo unha data concreta sería aventurado,
non me gustaría facer. Pois tentar de aprobar os orzamentos o antes posible para que nos dé tempo para executar unha serie de proxectos que temos para a cidade. O ano pasado fomos capaces de chegar a acordos con grupos, o resto dos grupos, ou incorporar propostas deles, e este ano intentarase con ese afán de transparencia e de negociación e de chegar a acordos tamén aprobar un bon orzamento. Fernández tamén dixo que as obras de rehabilitación do vello cárcere estarán rematadas a tempo. Ademais, engadiu que na Xunta de Goberno de mañá se levan á aprobación obras de pequena contía para esta infraestrutura. Esas obras van perfectamente ben, é dicir, quedan unhas cousas mínimas por rematar. De feito, mañá en Xunta de Goberno vai un tema pendiente dunhas obras de pequena cuantía, e remataremos en plazo, sin ninguna dúda, non há ningún problema para acreditar e para justificar ese diñeiro que se recibiu dos fondos europeos, seguro. Estamos en prazo, as obras están prácticamente rematadas, e, en moi corto prazo de tempo, antes posible, tamén podremos a disposición de todos os ciudadanos un servicio, un edificio, é unha instalación que, desde logo, vai ser do agrado de todos os veciños e vai contribuir a dinamizar a vida cultural e social da nosa cidade. Esta mañá reuniuse a Comisión Reitora do Campus Terra da USC. Nesa reunión aprobouse o plan de actuación previsto para o vindeiro trienio. O Campus Terra da USC completou no 2016 o proceso de acreditación da súa plataforma tecnolóxica de madeira estrutural PEMADE e nestes momentos traballa na renovación da homologación europea da Facultade de Veterinaria prevista para o 2018. Así o asegurou hoxe o director do Campus Terra, Javier Bueno, durante a reunión da Comisión Reitora do mesmo que se celebrou hoxe e na que se aprobou o plan de actuación para o trienio 2017-2019. Así, proxéctase o mantemento das estruturas de gobernanza internas e externas do Campus Terra e da unidade técnica e a consolidación das redes de valor xeradas, tamén o desenvolvemento de plans operativos e a materialización de accións estratéxicas. A Comisión Reitora do Campus Terra é un órgano integrado por 17 membros, entre os que figuran o reitor da USC Juan Viaño, os vicerreitores Javier Bueno, Andrés Barreiro e Carmen Silva, e decanos e directores de facultades e escolas universitarias da USC no campus de Lugo, entre outros. O polígono das Gándaras cobra cada vez máis vida coa instalación de novas empresas. Da última da que se ten noticia é dunha firma de bricolaxe que xerará 85 novos postos de traballo. A expansión do parque empresarial das Gándaras é xa unha realidade cando aínda non está ocupada integramente a primeira fase. A Xunta de Galicia xa vai executar parte da segunda. O motivo é que unha multinacional francesa de bricolaxe precisa unha parcela de 25.000 metros cadrados para instalarse, unha superficie da que xa non dispón actualmente o polígono lucense. Segundo informa o xornal El Progreso, o ambicioso proxecto desta multinacional, que podería ser Bricomart, contempla xerar máis de 85 postos de traballo entre directos e indirectos e investir 6,2 millóns de euros, dos que destinará 1,3 á compra dos terreos. Xestura, a empresa pública que depende da Administración Autonómica, deu o primeiro paso para que ese proxecto poida ser unha realidade. O seu Consello de Administración acaba de declarar singular, amparándose na importancia da superficie demandada e do investimento previsto, e adxudicou unha parcela de 25.000 metros cadrados a metade de prezo por 1,3 millóns. Esa é a bonificación que está a aplicar en todos os parques empresariais da provincia de Lugo de titularidade autonómica, co fin de captar investimentos. Ante o inminente desembarco da multinacional francesa, a Administración Autonómica ten previsto urbanizar uns 73.000 metros cadrados en total na segunda fase do Parque Empresarial das Gándaras, que foi cualificado como 5 estrelas polas infraestruturas e servizos dos que dispón. Pero os plans de Xestur prevén construir un viario como eixo desa ampliación.
O carón acondicionaránse dúas grandes parcelas, unha será de 25.000 metros cadrados para atender as necesidades da firma de bricolaxe e outra de case 9.000, para que xa hai negociacións cunha empresa que está interesada, aínda que non trascendeu nin o seu nome nin o sector productivo ao que pertence. Alén dese viario, urbanizaránse varias parcelas duns 1.000 metros cadrados para atender deste xeito a trintena de solicitudes recibidas desa superficie, o que non supón que todas vayan cristalizar. Isto foi todo polo de agora, pero voltamos nos minutos con toda a información en deportiva, así que non marchen. Boas noites. A Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. O si que vos tomades as cousas con calma, máis de 2000 anos, mi madriña. Cafés Candelas Breogán non xogará esta semana pola Copa Princesa. Uns días de descanso para o equipo que se aproveitarán para recuperar os xogadores mancados e para traballar tamén eses puntos febles do equipo. Está claro que nos hubiera gustado, sobre todo teniendo todos estos días, pues haberlo afrontado con una victoria para, bueno, siempre te deja otro pozo, ¿no? Y bueno, se afronta de manera diferente, con más optimismo, más vitalidad, pero bueno, tenemos que olvidarnos de eso y centrarnos en el trabajo que tenemos por delante. Vamos a aprovechar esta semana para recuperar a jugadores que teníamos lesionados y tocados del partido anterior, recuperar buenas sensaciones otra vez y preparar el siguiente partido ya a partir de la semana que viene. Durante todo el partido, la verdad que el ataque fue muy bueno, el tercer cuarto fue excelente a todos los niveles y el último cuarto pues fallamos a nivel ofensivo, tuvimos unas pérdidas que no esperábamos, propiciamos contraataques fáciles del equipo contrario. Y bueno, cuando un equipo como Palencia, con su experiencia, con el dominio de juego que tienen, cobra una ventaja, pues es difícil luego arrebatársela y la verdad que no estuvimos lo suficientemente bien como para llevarnos el partido. Yo creo que tenemos que mejorar nuestro juego y creo que tenemos que hacer cosas mejores, eso es indudable, y es indudable también que bueno, están siendo ya muchos partidos en los que el equipo rival nos tira cerca de 30 tiros libres o más de 30 con algunos partidos, con una diferencia de 20 tiros libres, con lo cual bueno, hay situaciones que realmente nos están haciendo daño y que nos gustaría que cambiaran. Bueno, luego es inevitable que haya lesiones puntuales, ¿no? Como el caso de Iván Cruz para el último partido, pero sí que bueno, necesitamos que todos nuestros jugadores estén bien, de salud, bien de sensaciones, una buena dinámica, que estén en buena forma para este tramo que nos queda, que es el tramo más decisivo de la liga. Vamos a jugar un partido, digamos, entre nosotros, con árbitros, pero no ningún partido amistoso contra... Bueno, porque creo que ahora mismo tenemos que corregir cosas que requieren jugarlo de otra manera, ¿no? Que no sea en un partido. Bueno, sobre todo la defensa, ¿no? Tenemos que mejorar a nivel individual y también a nivel colectivo, ser mejores a nivel táctico, que no tener fallos que estamos teniendo, pero sobre todo mucha más dureza y mucha más intensidad en 1 contra 1, que es nuestro caballo de batalla este año. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogaliciae.com. Que teñan moi boa noite, de mañá. A Gran Muralla, unha das sete maravillas. Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores
Non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.